E a pregunta ten que ver con unha noticia que sacudiu os galegos nos últimas datas. Unha noticia que deixou ben claro que o que chamaron crisis non era unha crise, era unha estafa de primeiro orden, que demostraba que estamos nun novo modelo de capitalismo tardío, de capitalismo de saqueo, que basicamente consiste que o diñeiro de todos sexa mal gastado para salvagardar os intereses dos catro de sempre. É tanto así que o proceso de venta de a banca significa que logo de que nos gastemos 9.000 millóns de euros públicos, yo entreguemos a unha empresa por apenas 1.000 millóns e que resulte que no primeiro ano esta empresa obtén os beneficios de 1.157 millóns, dos cales 556 son beneficios fiscais. Isto para nós só ten un nome, é unha estafa, un roubo, é, polo tanto, un elemento absolutamente deplorable que terá que explicar ao goberno como se dá e tamén terá que depurar as responsabilidades de quen toma a decisión, primeiro, de malvender esta caixa galega, pero tamén de apurarse nesta mala venta. E o decimos porque para nós hai algunhas cuestións que son francamente deplorables. Imagínense vostedes que a todos esos milleiros de galegos que non teñen unha casa, o goberno galego con cartos públicos ya decentase unha casa en ruínas, ya amueblase e despois ya vendese por 10% do que costa e que estes, durante o primeiro ano, puderan, dese 10% que pagaron, ter unha exención fiscal moito maior que o seu coste. Eso sería un beneficio social. Resulta que cos veciños, coas persoas que necesitan unha casa, non se poden ter estas atencións, pero cos bancos, con bancos ademais de capital estranxeiro, como neste caso de Venezuela, sí que se teñen estas atencións. Se lle regalan do orde de 11.000 millóns de euros de todos e todas, o cual significa unha verdadeira estafa. Miren vostedes si unha estafa, vamos a facer comparacións. 11.000 millóns de euros públicos que tiveran servido soamente para que en Galicia se atendese o orzamento da Consellería de Traballo e Benestar ata o 2030 con eses 11.000 millóns de euros que se lle regalaron a un banco privado que ora fai negocio. Pero non só eso. Imagínense vostedes o que poderían facer en Galicia con esos 556 millóns de euros que se lle deron en beneficios fiscais para que ora os seus beneficios sexan multimillonarios e que solamente no ano pasado os seus directivos en Galicia se embolsasen 6 millóns de euros. Con esos 556 millóns de euros se podrían atender en Galicia coa risga a 106.382 persoas. Sabes cantas atendemos durante este ano? Apenas a 10.000 persoas. Estamos, polo tanto, falando dunha nova estafa. Aquí solamente se ten atención social cos bancos e se deixa morrer os nosos veciños cando estamos al malgastar o noso carto público en generar beneficios para unha banca privada que, ademais, nin siquiera ten residencia en Galicia, senón en Venezuela. Gracias, señor Fajardo.